Bueno, pois a verdad que a semana, traballamos moi ben, as rapazas están moi motivadas, partidos, saben o que nos xogamos neste partido tan importante, non fai falta moita motivación externa, non, a parte do propio que nos xogamos. Non, por desgracia, levamos varias semanas arrastrando baixas, de feito non puidemos, probablemente non puidemos preparar a fase de ascenso da mellor maneira posible en canto ao número de xogadoras, pero algunhas se están acabando de recuperar, algunhas andan un pouco entre algodóns, pero a ver, as que estean van a competir ao 100% con total garantías, nese sentido non hai problema. Si, Sara é unha xogadora que tamén é importante para o equipo, e a verdad que tuvo unha lesión de tobillo e quizás se prolongou un pouco máis do que era pensaba, contábamos de que pudera chegar un pouco antes para a fase de ascenso, pero leva xa disputado minutos nestes dos últimos partidos e, se está disponible para o domingo, pois en principio tamén poderá xogar algo. É un premio, para nós isto que estamos vivindo agora mesmo é un premio, non? Que non se vai dicir fai un ano e un mes antes de ascender o ano pasado que íbamos a estar pelexando por ascender a categoría nacional. Somos recén ascendidas, isto o que nos transmitiu a directiva, o que transmitimos nosas xogadoras é que a temporada está feita e todo o que conviña nesta fase de ascenso era un premio, entonces non temos ningún tipo de presión, non temos obrigación ninguna, pero claro, estamos aí, vamos a pelexar, como di René, co cuchillo entre os dentes, vamos a ir ao campo e despois que xa se verá o resultado. Sobre o papel, a priori só ascendo o primeiro, non? Conseguiu no Góstrego, é moi merecido porque é un auténtico equipazo, pero cabe a posibilidade que, como que en fútbol femenino van reestructurar competicións cada ano, van facer unha categoría nova para o ano que ven, entonces é probable que teñan que meter máis equipos, que non cheguen os equipos os que ascenderon todos os primeiros destas fases de ascenso, entonces é probable que metan algún segundo ou pode ser incluso algún terceiro, non? Eu recordo fai anos o Milagrosa de Lugo ascendiu a categoría nacional quedando cuartos na fase de ascenso, entonces, nunca se sabe o que pode pasar, o objetivo é, xa que estamos aquí, vamos intentar quedar o máis arriba posible, e queríamos quedar primeiras, non o podemos conseguir, pois seguimos por o segundo posto, e se non, pois o terceiro. Pero é un equipo que acabou a segunda volta da primeira fase con os números de campeón, non? Cando mediada a primeira fase estaba en postos de descenso, claramente, colleu unha dinámica moi boa e cambiou de adestrador, e entonces, metiuse nos postos de ascenso finalmente. Nós nesta fase de ascenso, tanto os partidos da primeira fase conseguimos ganarlle, pero todos os partidos foron por resultados moi xustos, de partidos moi disputados, ten unha xogadora que destaca, unha goleadora que é Noemí, que case balón que collo convierte en gol, curiosamente, pois sí que supemos contrarrestar ben ese potencial ofensivo que teñen hasta toda agora, porque ningún dos tres partidos que xogamos hasta agora contra elas non nos puderon facer gol, non? Entón, a tónica e a dinámica para este fin de semana queremos que sexa a mesma, e sabemos que se temos portería cero, nós tamén, arriba tamén temos bastante dinamita e podemos marcar gol en calquera ocasión. É un partido moi igualado, moi disputado, non con moitas ocasións, pero sí claras, esperemos que se decante, non? Quizás por o equipo que menos fallos defensivos teña, pois quizás é o equipo que se leve o gato á auga. A nós pido o mismo que toda esta fase de ascenso, que toda a temporada, non? O compromiso é máximo, é que o traballo e a lectura do partido, que sepan ler ben o partido, que se está traballando habitualmente, confío plenamente no noso equipo e penso que temos posibilidades de sacar os 3 puntos. Só nos vale gañar. Todo o resultado que non gañemos nós, pois non teremos que olvidar da segunda praza, non? Pero a maiores necesitamos que o Lugo perda en Vigo contra o Sárdoma, non? Vai ser un partido tamén moi disputado, porque o Sárdoma é un equipo moi bo, con rapazas novas, que pelea, que xoga moi ben ao fútbol, un equipo moi vertical,
Bueno, penso que vai ter complicado, non? Pero bueno, independentemente, tampouco non vamos a estar con os transistores escoitando resultados, porque sexa o resultado que sexa, acaben os partidos como sexan, nós vamos a celebrar a temporada que fixemos, non? Entonces, se pode ser de segundas, pois vai ser mellor, senón a celebración de fin de temporada non, porque ainda nos queda a Copa da Costa, pero sí, que vamos a celebrar. Eu, as rapazas, digolle que fixemos un temporadón, porque, xa che digo, temos os números que fixemos na primeira fase, un equipo recén ascendido, que co 70% da plantilla que estuvo ano anterior competindo en segunda autonómica, pois bueno, só encaixamos 9 goles, fomos o equipo menos goleador, fomos o máximo goleador, competimos en todos os partidos, sacamos bons resultados, soupemos dalle a volta a marcadores partidos que tiñamos en contra. Entonces, que máis se pode decir, non? O premio da fase de ascenso tamén o mesmo, un pouco a espiniña que temos, pois é un pouco o Lugo, que foi un pouco o rival que máis nos dou, que non fomos capaces de gañarlle en ningún dos 4 partidos, é un pouco a espinita que se nos queda, non poder sacar un mellor resultado, que competimos en todos, pero non poder sacar un mellor resultado ou 3 puntos. Pero xa che digo, a temporada é espectacular, en canto a números é espectacular, e o compromiso das rapazas tamén. Si, a ver, a Copa da Costa motívanos moitísimo, non? Porque, bueno, é o trofeo que ten moita visibilidade aquí na zona da costa, entonces, bueno, sabemos que está un paso por encima do resto de torneos deste tipo a nivel galego, un paso ou máis incluso. Entonces estamos moi motivadas, somos as campeonas da primeira edición e, bueno, pois para nós é un privilexio poder disputar este trofeo. Quedamos exentos nas primeiras eliminatorias, entonces, bueno, agora tócanos contra o vencedor da eliminatoria miúdas e Cerqueda. Queremos despedir, como ben dís, esta fase de ascenso na casa, porque é unha sorte poder rematar na casa. Queremos que veñan todas, de feito vai a vir toda a sección femenina do Bergantiños, tanto as xogadoras, as rapazas do equipo B como as do Promesas, e queremos que acudan máis xogadoras de escolas, sabemos que van máis xogadoras de outros equipos, porque cada domingo, gracias a Dios, cada domingo hai máis xente vendo fútbol, porque xa é fútbol de certa categoría, que temos a sorte de ver aquí nas Eiroas. Entonces, nada, facemos un chamamento igual que a xente de Carballo, a poboación en xeral de Carballo ven animar o primeiro equipo de segunda red, pois que nos veñan animar nós tamén, que é un partido moi importante, posiblemente hasta poda ser un partido histórico, pode ser que se dé o caso. Entonces, bueno, queremos que este a grada chea e as dúas gradas cheas, porque unha xa enchemos, pois queremos ter as dúas gradas cheas e bueno, desde aquí animamos a que podan vir todo o mundo e cantos máis mellor.